Paso a detallar os asuntos destacados que se aprobaron esta mañá na Xunta de Goberno local. En primeiro lugar, aprobamos a aprobación inicial do proxecto de expropiación de terreos para a ampliación da planta de residuos de Nostián. En total, serán 91 parcelas do polígono 13 correspondentes a 122.000 metros cadrados por un valor total de 270.000 euros. Aí no mapa por colores se ve de forma clara esa ampliación. O bordo azul é o límite actual da planta. Poden achegarse se queren, os da presbicia, digo. O bordo azul é o límite actual da planta e o bordo laranxa marca a nova superficie coa ampliación prevista. É a primeira fase das expropiacións que se van facer en Nostián, a que imos sumar próximamente outra semellante para completar a ampliación prevista e facilitar urbanísticamente a ampliación da planta. Un dos pasos necesarios para a licitación da renovación da concesión do servizo, que, como saben, estamos ultimando e que suporá un investimento de 368 millóns de euros. En segundo lugar, na Xunta de Goberno local tamén aprobamos a autorización da tramitación do convenio relativo ao Parque da Agra do Urzán, un convenio que asinaremos nas vindeiras semanas e que é unha oportunidade para facer unha actuación de renovación urbana nun barrio que a demanda dende hai moito tempo. Deste xeito, o barrio pasará a contar cunha superficie de uso público de preto de 5.000 metros cadrados, 1.300 aproximadamente de espazo libre privado de uso público fronte á avenida Gregorio Hernández e 3.500 de solo que será cedido ao Concello para espazo libre do parque na parte posterior á edificación. Aquí se pode ver unha imaxe actual de como está esa parcela e dende a avenida de Gregorio Hernández e debaixo unha recreación de como quedaría cos edificios que se van construir e a praza central urbanizada. Así garantimos a apertura e o acceso peonil dende a avenida de Gregorio Hernández cara ao futuro Parque do Agra, coa adscripción para uso público da parte da parcela privada que estará entre os dous edificios. Incrementamos a superficie de uso público de espazo libre e coa cesión da parcela colindante pois se recollera a posibilidade de construir un aparcamento soterrado no subsolo que será de titularidade e de uso público. Aí se pode ver dende o aire a comparativa, non? Onde se ve o espazo de actuación e o futuro parque. A categoría de solo urbano consolidado desta parcela está recoñecida xudicialmente e, polo tanto, coido que temos chegado a un bo acordo que conforma a primeira fase do futuro Parque do Agra e que vai permitir dotar dunha zona verde ao barrio que máis o precisa despois de moito tempo, como decía, agardando por isto. E, en paralelo, estamos traballando coa EMET para materializar xa a apertura do Parque do Observatorio, que ten unha partida específica nos orzamentos e que agardo que se poida materializar no mínimo tempo posible. Entre outras actuacións nas que recuperamos o noso patrimonio, destaca hoxe a adquisición da coñecida como Casa Carré, que está situada na parcela situada na avenida de Monelos número 46, onde está este histórico inmoble, e despois de chegar a un acordo cos propietarios actuais, tras a valoración do espazo, o Concello adquirirá a parcela por importe total de 460.000 euros. Ten esta construcción un importante valor patrimonial e histórico. Saben que foi o fogar do escritor Eugenio Carré Aldao, o dono da imprenta La Regional, onde, xunto a outras figuras como Murguía, Pondal ou Curros, desenvolvía aquela coñecida tertulia a Cova Céltica. E tamén foi o fogar do seu fillo, Xeo Carré Alvarellos, outro escritor de prestixio. E, ademais, a casa e obra do arquitecto coruñés Rafael González Villar, que é un dos máximos expoñentes do modernismo e o Art Nouveau na cidade da Coruña. O plan xeral actual clasificaba a parcela como solo urbano e dotación
local destinada a viario, espazo libre e equipamento de carácter público. Polo tanto, con esta adquisición, que é un compromiso ao que cheguei cos veciños de Irís, pois o barrio contará cun novo parque, mas tamén cun edificio histórico que terá uso dotacional e que vai reforzar as dotacións públicas deste barrio. Como digo, unha demanda da Asociación de Veciños e un compromiso do meu goberno con eles. Dando continuidade aos asuntos de urbanismo, nas licencias, destacar como expediente particular a licencia que se concedeu ao IGUS para a construcción dun edificio de 40 vivendas de promoción pública localizado na parcela Z13 no barrio de Xuxán, onde o investimento previsto é de 5,8 millóns de euros, e tamén a licencia que vai habilitar a Telefónica para reformar a central da Rúa Cerca, coñecida como Central do Montiño. É unha licencia que habilitará a Mercartabria a reformar as naves do número 19 na Rúa Gambrinus, no polígono de Agrela, para un novo supermercado. Ata aquí os asuntos destacados da Xunta de Goberno. Voulles anunciar algo que non ten que ver coa Xunta de Goberno, pero sí coa actualidade, que é a celebración do San Xoán. Está achegándose o verán e con el a primeira festa estival que dá inicio ao mellor verán do noroeste peninsular, que é o noso, o coruñés. Así que imos ver a imaxe do San Xoán deste ano, seguindo a liña da campaña que lanzamos en Fitur, baixo o lema Coruña Cultura de Vivir, co que reivindicamos aquilo que nos identifica como coruñeses e coruñesas. Pois este ano, con esta imaxe, celebraremos o noso San Xoán, un San Xoán que se celebra nas praias, que se celebra tamén, como saben, nas prazas e nas rúas dos barrios, e quixemos reflectir pois esa enerxía e intensidade da noite con estas imaxes. Ademais das tradicionais fogueiras, da falla e dos fogos, haberá música a noite do domingo ao luns ás 12:20, despois de a falla e os fogos, pois teremos na esplanada de Riazor un concerto de Miquel Erenchun gratuito e que completará o programa da noite de San Xoán.